Moi bons días, saúdos. O rural demostra cada día que é unha gran fonte de oportunidades, impulsar ideas, impulsar experiencias que lle aporten aínda máis valor e obxectivo deste encontro que lles imos ofrecer a través da colaboración de Ence Terra, un proxecto de Ence Terra, unha primeira edición deste foro en primeira persoa do rural. E ímolo facer desde a provincia de Lugo, estamos en Castroverde, en concreto no Pazo de Vilabade, que vai ser hoxe un escenario especial, escenario singular este que nos acolle para escoitar esas experiencias, as reivindicacións, imos a chegarnos ao rural en primeira persoa, dunha forma positiva, para aportarlles tamén coñecemento e para aportarlles aos futuros emprendedores seguramente que vos consellos para liderar as súas iniciativas. Imos a chegarnos a proxectos vencellados ao agro, a horticultura, pero tamén a gandería. Así que agardamos, como sempre, que sexa do seu interese. Xa saben que para coñecer, para comprender mellor Galicia, temos que comprender o noso rural. Este foro, como lles digo, impulsado por Ence Terra, sirve precisamente para tratar aínda máis de dignificar a actividade que se dá no rural de Galicia. Voulles presentar xa os nosos dous convidados, seguro que nos aportan historias inspiradoras, grazas aos dous por acompañarnos. Javier Fernández Arias, que tal, como estás? Moi bo día. Hola, bo día, moi ben, gracias. Vou dar uns pouquiños datos do teu perfil, aínda que de contado vas ti contarlle os seguidores e o público que ademais hoxe aquí nos acompaña vaslles contar máis do teu proxecto persoal e profesional, porque aquí fusionanse ambas as dúas cuestións, non? Fixeches da túa vocación unha profesión, es gandeiro en ecolóxico, en Begonte. Houbo dúas etapas ben diferenciadas da túa traxectoria profesional que agora mesmo tamén vas contarnos, e ademais é un compromiso persoal e profesional, como digo, non? Co teu entorno. Así que de contado sabemos máis da túa historia. Alberto Amil Chaves, que tal, como estás? Moi bo día. Hola, moi bo día, que tal? Presidente de Orsal, casi 20 anos presidindo, verdade, como pasatempo esa cooperativa fundada no ano 1985 por moitas familias. Preguntareche como foi a evolución tamén do número de produtores. Sodes unha referencia ademais aquí en Galicia, e tamén perseguides dignificar a horticultura como medio de vida. Hai que mencionar o lugar no que se radica fundamentalmente a vosa actividade, que é a comarca do Salnés. Benvido de novo e grazas aos dous por acompañarnos. Faladenos en primeiro lugar, a modo de contexto, como foi a evolución do voso proxecto, o teu máis persoal, obviamente, o teu xa con moitos anos de experiencia. O teu dicía, Javier, que é puramente vocacional, non? Aunque tes formación de biólogo, gandeiro, como foi? Como chegaches a isto? Sí, bueno, eu proveño xa de familia gandeira, levo vinculado ao rural pois, dende antes de nacer xa. Entón, bueno, eso xa, digamos que era como parte que iba xa casi nos xenes. Pero, sí, o meu proxecto inicio, o que é o proxecto en sí de maior apego rural, iniciase no 2012, despois de haber feito traballos técnicos até ese momento. No 2012 surxe a posibilidade de alugar unhas terras e de iniciar, digamos, a miña actividade. Ao principio era bastante complexo, tendo en conta que nin siquiera posuía a terra, que é un dos grandes problemas que temos no medio. Entón, bueno, pois alugo esas terras e inicio a actividade, cunha explotación de gandeiría ovino e vacún en ecolóxico. Os inicios, como todo, foron complexos, porque, lóxicamente, o pouco diñeiro que tiña no 2013 xa se acabara. Entón, lóxicamente, o principio foi bastante complexo. Pero, bueno, ben, no 2014 xa transformamos a produción ecolóxica, empezamos a traballar en ecolóxico, producíamos cordeiros e terneiros, fomos ampliando tamén un pouco a base territorial. Ese proxecto mantense pois ata o 2023. Un pouco antes xa, comenzo xa un pouco a pensar en un proxecto un pouco diferente, xa en algo que sea un pouco máis meu, un proxecto aínda máis persoal. Entón, no 2019 merco unha casa e unhas fincas no concello de Begonte, e no 2023, finais do ano pasado, decido trasladarme. Deixo as fincas que teño alugadas e inicio o que é o proxecto novo no que estou agora mesmo. Proxecto de recuperación de terras abandonadas en produción ecolóxica, ao igual que o anterior. Digamos que os proxectos son continuistas, é dicir, este parte de moi abaixo, pero realmente é continuidade do anterior.
e, bueno, recuperando as terras que ali estaban abandonadas, traballando, buscando terras, é un pouco a situación na que estou agora mesmo. Tiñas claro desde o inicio, desde a tua xuventude, cando eras mozo, universitario, que acabarías con algo similar? Conseguiches ese soño? Sí, a ver, estudiei bioloxía, o cual xa un pouco indica, podían haber feito agrónomos, pero estudiei bioloxía xa indica un pouco que era realmente o que me gustaba. Fun vocacional tanto no que estudiei como no que estou a facer agora mesmo. Era algo que tiña clarísimo. E sí, dende un principio tiña claro que o que quería era traballar no rural, traballar no medio, traballar na terra, e, bueno, pues de momento estou no conseguindo. Houbo algún momento no que dixeras isto é máis complexo, estáme custando? Casi todas as mañás. Casi todas as mañás, cando me levanto e inicias o día, é complexo, pero como moitos dos traballos que temos. Despois tamén ten moitísimas cousas positivas, o cual simplemente é o primeiro cuarto de hora do día de crisis e despois xa volvo a estar moi contente e non o cambiaría por nada. E o entorno, porque moitas veces comentouse ademais aquí en Galicia, non? Ese rural do pasado, rural polo que todo o mundo traballa agora no presente, un rural polo que aposta ademais tamén este proxecto, non? De en primeira persoa do rural. En moitas ocasións a propia familia non animaba as xeracións seguintes, pois porque sabían da dureza. Non sei se no teu caso tamén pasou un pouco iso. Igual, ademais aínda como un pouco contradictorio. Como dixen, eu proveño de familia labrega, meus pais eran gandeiros, son gandeiros. Claro, cando ti tes o teu fillo vai a estudiar, estudia o que estudia, e de pronto decide que no, que el quere voltar atrás, volve ao principio. Entón, sí que tuvemos certo conflicto, entre comillas, o de conflicto familiar, pero, bueno, moi ben. É dicir, eles enseguida o entenderon. E, ao final, eu creo que unha das grandes ventaxas, unha delas tamén que ten o rural, é o entorno. Non só o entorno familiar, sino o propio entorno social. Dos lugares nos que te vas movendo, da xente que vas coñecendo, é todo máis íntimo, máis persoal. Bueno, grandes ventaxas. Con este proxecto, nesta nova etapa, coa que leva xa ademais todo este ano en Begonte, cal é o teu obxectivo? A onde queres chegar? Bueno, o meu obxectivo é, de momento, aumentar en superficie, aumentar o número de animais, é dicir, facer que sea sostible, igual que era o anterior, facer que poda ser, agora mesmo pero que aínda sexa máis a principal e única actividade económica que teño. Entón, simplemente, agora mesmo estamos no proceso de buscar terras, de intentar ampliar a base territorial da que temos e, sobre todo, de intentar mellorar as terras que temos que levaban moitísimo tempo abandonadas. Bueno, pois teñen un traballo e uns tempos. Imos coa horticultura, imos con esa outra parte, non? Gandería, que é un dos piares, a parte do agro, da agricultura aquí en Galicia, vos representades a horticultura con esa cooperativa, non? Que é un pouco modelo pola vosa experiencia. Dicía eu que temos que irnos, Alberto, a mediados da década dos 80, ti levas case 20 anos como presidente. Creo que non foron nin 20 familias, non? As que iniciaron o proxecto de Orsal. Lémbranos ti como, ou que che contaron, non? Porque ti nese momento... Sí, non estaba, eu non estaba. No, o proxecto de Orsal empezou no 85 e foron 11 familias, 11 personas que se xuntaron en principio para daquele produto máis importante que había ali no Salnés, era a xudía, poñase moita xudía e bueno, decidiron formar unha cooperativa porque daquela había ali un profesor no colegio que tiñamos nos ali que meteulle o virus do cooperativismo naquela zona, porque prácticamente no mesmo ano fundáronse Orsal, fundouse Martín Conde, fundouse Conde de Albarei, que son cooperativas importantes. Bueno, decidiron xuntarse para facer a venta en conxunto, porque o típico era que viñan camións a buscar a mercancía, e, bueno, pagaban como querían. Entón foi como a cooperativa, que a unión fai a forza, pois empezaron aí esas 11 familias. Casi 40 anos, tamén unha evolución con moitos momentos, seguramente ti que destacarías, non? Destas case 4 décadas de Orsal. Bueno, cando non estaba eu, polo que me contaron, que foron os principios moi complicados, porque todo facían prácticamente os agricultores que eran socios, casi non tiñan xente traballando, tiñan que eles ir ao campo a recoller o produto, e depois tiñan que estar ali hasta as tantas da noite a manipular, encaixar e tal, e depois incluso había socios que tiñan que levar a Madrid, bueno, a Barcelona, ao País Vasco, a donde levaban a facer a venta. Depois foron entrando máis xente, empezouse a facturar máis, e tal, xa se buscou un gerente, xa se buscou xente para manipular, bueno, hasta o día de agora, foise crecendo pouco a pouco. Foi moi
un crecemento moi gradual e pouco a pouco, pero sostenible. E, ademais, é un bo exemplo tamén da profesionalización que se veu dando, non? Do sector. Vos sodes un exemplo, falábamos antes, non, das condicións, non, que non quere un pai e unha nai para os fillos, tamén no voso caso, non? A cooperativa, este modelo, axudou a contar con máis man de obra, con a xerencia... Sí, sí, bueno, como digo eu, porque eu non me acordo, bueno, eu o que dicía Javier, na miña casa tamén sempre fomos agricultores, meus pais e meus avós eran agricultores que iban a vender a Pontevedra co carrillo do cabalo, daquela. Depois, cando viñan as cooperativas, veo a cooperativa, pois xa, como digo eu, empezou a dignificar o traballo no campo, que antes éramos, bueno, viña por ali un gitano, pagabache a xudía daquela eran pesetas, a mellor o que quixera. Empezou a dignificar o traballo no campo. No teu caso, como dicías tamén, de familia, como foi ese momento de dicir, eu voume decantar tamén por este sector? Pois a min, como a Javier, a min non me gustaba nada o campo, porque eu era de rapaz, sempre era chegar do colegio e ir para axudarlle na terra e tal. A min non me gustaba eso para nada. Víase a dureza, non? Viches a dureza do traballo nos teus pais. E depois, como non fun estudiar, hasta os 14 anos xa quixen empezar a traballar, porque na miña pandilla de amigos éramos todos, queríamos salir da casa rápido, ningún foi estudiar, todos éramos mecánicos ou arbañiles, mariñeiros, o que fora, dali. Empecín a traballar xa con 14 anos. Pero xa máis que nada para escapar da casa, porque non quería traballar na terra e tal. E a raíz de, despois tamén a crisis do 96, que eu estaba na construcción, e marxín e migrín para Canarias. Bueno, estuve en Canarias 3 anos e tal. E aí, cando viña de vacacións no verano, pois iba a axudar a meus pais, xa había cousa con outros ollos e tal. E foi onde de verdade me empezou a gustar. E ben que dai que se podía... E fomos sempre polo tema económico, eu nunca vivir no campo, iso dime de conta moitos anos despois. Pero en principio fun para traballar, traballaba no verano, no inverno non tiña moito que facer, era unha vida moi... ata que viñan fillos e todo isto, que despois xa se complicou todo tamén, outra vez, non? Pero de solteiro era unha vida moi Sí, a visión que un ten, non? Cando ten unha certa idade, e despois vas compartir seguro con nos como ves as bondades, as fortalezas, como o campo, non? Como se pode vivir deste sector, vivir ben, vivir no campo, pero vivir do campo. Reflexionemos ahora tamén con Javier de todo isto para que analicedes un pouco como vedes vos o rural. Por acabar co proxecto Dorsal, en que momento estades, cantas familias asociadas, cales son vosos cultivos principais? Pois o que decía antes, empezar o Dorsal con xudía, vai variando, pasou da xudía, despois deixou de haber moita salida para a xudía, porque empezábamos cos supermercados e tal, pasamos para o tomate, pero bueno, agora estamos que o 50% da facturación é lechuga, bueno, 40% lechuga, outro 40% pemento padrón, e pois queda un 20% aí, que é cebola, tomate, xudía, pero xa en menos escala. Tanto aire libre, non, como en invernadoiros? Tanto de aire libre como en invernadoiros, sí. E agora levamos 2 anos cun proxecto que estamos empezando con aguacate, que iso tamén é un proxecto que temos aí empezando con el, que nos temos bastante ilusión posta aí, porque descubrimos que na nosa zona ali que é un bo sitio para producir. Pois novos mercados, non? Con produtos, ademais, que atraen moitos consumidores. Xa me contaredes tamén ademais, que mensaxe se lle pode lanzar aos consumidores a sociedade para valorar aínda máis o que facedes. Antes, se pensades en atraer poboación, porque vos cos vosos proxectos o conseguides, calquera proxecto que estea ligado ao rural, que se pode facer para que sea aínda máis atractivo o rural, para fixar poboación? Está o tema de ecolóxico, podemos pensar incluso no turismo. Bueno, hai diferentes dimensións, non? Que poden abrir oportunidades. Ou sodes escépticos no momento actual? A ver, lóxicamente sí que se pode fixar población. Creo que agora mesmo que nos falta unha maior imaxe de dignificación do rural. Creo que durante moito tempo igual a imaxe que se trasladou desde o propio medio foi un pouco
non foi todo dignificante que debería, e creo que eso agora mesmo sí que se debería facer, con exemplo de xente que xa está traballando nel, con exemplos de xente que está retornando. Eu creo que non estamos no peor dos momentos, hai moita xente que xa está retornando ao rural, incluso a realizar actividades, o mellor non específicas do rural, pero sí a habitar no rural, que tamén é un pequeniño paso, non é unha solución, pero é un pequeno paso máis. Pode ser, non? Bueno, agora mencionabas isto último, nómadas digitais despois da pandemia, bueno, son pequenos pasos, non? Para, polo menos, atraer poboación. Despois xa falaremos, preguntarévolo agora, tamén dese emprendemento necesario para fixar poboación, pero capacidades, non? Recursos atractivos ten o rural, hai que implementar medidas, non sei se tedes nese... Sí, a ver, o que ten tamén é un problema de tempos, porque falabas agora mesmo da pandemia, creo que na pandemia hubo un boom rural, hubo moitísima xente que ou retornou ou ben foi ao rural por primeira vez, e lóxicamente os tempos do rural son diferentes aos das cidades, entón houve moita xente desas que sí que moita volve ás cidades, algunha queda. Lóxicamente o rural ten uns tempos un pouco diferentes, hai que entendelo, hai que ter paciencia, entre comillas, con el, ten grandes ventaxas, pero tamén ten algún inconvinte. Que mencionaremos, claro está. Para... Eu creo que gracias a eventos así como este, que creo que debería de haber moitos máis, porque eu creo que en general hai un descoñecemento do que é o rural, porque, bueno, ás veces que non nos manifestamos, porque non nos prestan atención e tal, pero que a vida no rural hai moito descoñecemento, hai nos que pensan que, bueno, sabe Dios, non quero dicir ninguna barbaridade, pero creo que hai que poñer en conocemento o que é a vida no rural, xente que vive, que non lle ve salida, pois hai moita salida no rural que non se están posto en valor, porque non hai que inventar nada, está todo inventado, só hai que mirar proxectos que fan en outros lados, e só é traspasalos aquí, non é máis complicado que eso. Bueno, entender que non hai cidades, non? Non hai un entorno urbano, se non hai rural, é unha combinación necesaria. Bueno, eso xa nos dámoslo por feito, pero moita xente non dá por feito, pensa que, bueno, non sei, que opinas ti? Sí, bueno, que, a ver, a evolución destos últimos anos, lóxicamente, foi a unha migración hacia as cidades, que en algún momento se ten que revertir. Evidentemente, o rural ten potenciales que non ten a cidade, e, como dixen antes, e algunha parte nativa, pois, lóxicamente, tamén a cidade o ten. Para min, por exemplo, a parte social é moito máis positiva no entorno rural que no entorno urbano, o propio contacto que tes coa xente, coa veciñanza, é algo que nas cidades é moi difícil, ti podes vivir en un rellano que non conoces ao veciño, que vive xusto lá, máis que darlle os bons días. Eso normalmente no rural non pasa. Como incentivaríades, porque vos tedes unha orixe diferente, no caso de Alberto recoñecía que ti xa vías esa dureza, non? Que ao final que desde o inicio tiñas claro que non, aínda que acabaches no agro, e no teu caso sí que tiñas claro, non? Que era vocacional. Como incentivaríades os mozos, esas novas xeracións, para que se formaran e para que, bueno, pois, acabaran emprendendo no rural? Que se lles pode dicir? Como se lles pode incentivar, animar, ir orientando, non? Seguramente non todo lle guste, porque, bueno, eu teño falado con moita xente e tal, e moita xente non lle gusta ser libre, non lle gusta ser dueña do seu tempo, prefere que lle organicen a vida. O rural, a quen lle guste ser dueño do seu tempo, organizarse a súa vida e non ter jefes, que jefes sempre temos, non? Pero, bueno, pois iso é o mellor sitio para estar desa forma de vida. Estás no rural, estás con contacto con a natureza. Eu sempre fago fotos e mira a miña oficina, mando fotos da miña plantación, ou eso, a quen lle guste eso, é a mellor forma de vida. No teu caso, non sei se amigos, coñecidos, se hai moitos casos como o teu. Pero creo que tamén hai unha... Enlazaba un pouco o que decía Alberto. Creo que tamén é unha cuestión de tempos. Eu, cando tiña 18 anos, tampouco pensei que o meu futuro iba a ser este. Tiña outra idea, quería ir de festa, quería sair, Creo que tamén hai que pôr un pouco en contexto, lóxicamente, en determinadas idades, pensar en que, ao mellor, no plantexamento bucólico que nos facemos de algunha cousa, non, hai que dar uns tempos, a veces incluso maduralo, porque a veces tes que sair a madurar para volver, para retornar outra vez á terra. Pero sí, é dicir, os exemplos que temos aquí no entorno evidencian que sí que hai futuro no rural, que sí que hai xente que vai a retornar,
e ademais que é básico que o fagan. É dicir, un rural sin xente ten moi pouquiño sentido. Así, por mencionar, que fortalezas, que debilidades mencionaríades do rural? Que é o mellor, agora mesmo, que vos atopades no día a día, e tamén o peor, o que ten máis marxe de mellora? O mellor xa o dixen antes, é o tempo, ser dono do teu tempo, a libertad que che dá para os que temos fillos, para levar os fillos ao médico sin pedir permiso a nadie, todo eso. Levar unha vida bastante lexos de estrés. Con outro ritmo, Con non? outro ritmo é posible. Dedicarlle tempo a familia moito máis pausada, sin ter que andar, chegar a comer, a correr, tal, bueno, organizarse, en definitiva, organizarse a súa día a día de outra maneira diferente. Iso é o mellor para ti. Ese é o mellor. E o peor? Pois o peor temos... Tes unha visión entón moi positiva. No, o peor quero dicir dependemos do tempo, da administración, de moitas cousas e tal, pero... Hai máis incertezas? Claro, tes que saber convivir cas incertezas tamén. Unha das cousas boas tamén que se me olvidou é que é de positivas, é que a futuro que temos que comer 3 veces ao día. Eso sempre vai existir. Entón, outra cousa xa non somos capaz de adaptarnos e tal, pero o rural sempre vai ter que existir, sí ou sí, porque temos o vicio de comer todos os días, de alimentarnos. Bueno, un pouco o que comentábamos, non? Sen rural non hai cidades, isto é así. Claro. A pandemia ensinounos unha lección que antes mencionábamolo, Javier, aínda que xa parece que se nos esqueceu, non? Ou que moitas das leccións xa se nos esqueceron. Eu creo que se nos esqueceron todas. Pero bueno, a pandemia sí que nos lo enseñou, houve un momentiño no que parecía que outro mundo era posible, pero a realidade ao final levounos outra vez ao punto de partida no que estábamos previamente. Pero bueno, sí que aprendemos cousas, sí que polo menos acercamos certos medios a outro potencial público que ao mellor non iba a chegarse ao rural. Creo que ademais a pandemia, polo menos en un momento determinado, sí que nos valorou. Sí que nos valorou os produtores, é dicir, a maneira de que tuéramos unha maior visibilización, que chegáramos a moitos medios que de outra forma non chegábamos, foi a pandemia. De pronto atopaste co vulnerable que eres. Vives nunha cidade, pero eres ultra vulnerable. É dicir, alimentarse, que é algo básico, como decía antes Alberto, é complexísimo. Si nadie che distribuye, si nadie crea o produto, si nadie cultiva o produto hecho trae ao supermercado, creo que fai que seas moi vulnerable nas propias cidades. E despois eu coincido plenamente con el no dos tempos. Para min, a gran ventaxa que temos no noso medio é o tempo. Ese emprego que ti faz do tempo, poder, a xente que teña nenos, poder dedicar o tempo que consideres aos nenos, un tempo que ao final é o máis valioso que temos, porque o resto, as cousas materiales, podes mercalas mellores, peores, bueno, eso xa é unha cuestión moi persoal, pero ao final o tempo é un limitante que non podemos controlar. Entón, para min, unha ventaxa importantísima é eso, esa utilización que fago do tempo, ese poder estar agora aquí, sin prisa, sin ter que xustificar estes tempos, que teña outros tipos de preocupacións que ao mellor alguén que asalariado non as teña, porque deixe as ovellas fora pode vir cualquier alimaña e ter un problema. Pero é un plus, non? Coincidides en que é un... É un gran plus. Para min é un plus que ademais non ten compensación posible de outra maneira. E a parte contraria? A parte contraria tamén hai, sí, estaría moi ben que foran todo cousas positivas, pero a parte contraria tamén hai, estamos nun mundo ultra burocrático, agora mesmo tanto no rural, quizás tamén a xente que se autónomo mellor nas cidades tamén o sufre un pouco, pero para nós é moi evidente o montoncísimo de burocracia que temos, as propias administracións a veces ríxense, organízanse e lexíslanse desde o urbano, co cual a veces o que nos chega a nós moitas veces é moi pouco aplicable. Entonces, aí sí que temos un problema bastante importante. Despois temos outro tipo de problemillas, de comunicacións, de infraestructuras... Que falaremos agora, ademais, teredes tempo tamén para reivindicar nese senso. Por cerrar este capítulo un pouco tamén que mencionábamos a raíz da pandemia, que parece que habemos moi lonxe, pero que foi antonte prácticamente, proxectos como os vosos sostibles axudan a dignificar o noso rural. Como vedes aos que viven nas cidades, en zonas urbanas ou en municipios, como credes que vos ven e como os vedes vos? Valoran o voso traballo?
Ti xa nos dicías que xa se nos esqueceron esas leccións, así que toda esa soberanía alimentaria, valorar o que temos aquí en Galicia, que temos de todo, que podemos suministrarnos, hai que pagar, falamos dese plus, pois obviamente tamén ese plus, non? Por os produtos que se cultivan aquí, facémolo, axudádenos a facer a toda a sociedade esa autocrítica necesaria para valorar máis os vosos proxectos. Eu recordo facer unha entrevista, fixen unha entrevista xusto un pouquiño antes de empezar a pandemia. De feito, estábamos xa os agricultores daquela en manifestacións para, bueno, máis que nada as normativas que non nos exigiran tanto, que nos deran, exigir sí, pero que nos deran algo a cambio, non só é exigir. E fixeron unha entrevista antes de empezar a pandemia, e depois outra vez, xusto empezar a pandemia, eu dixe, bueno, ao principio da pandemia parecía que sí que por fin nos valoraban e tal, pero eu creo que durou un mes, 2 meses. Depois xa se olvidou, depois xa foi dos médicos e todo, bueno, que nos estamos Sí, que é outro colectivo tamén importante. Pero, bueno, centrouse todo naquel e nós xa nos olvidou. Iso é o verdadeiro... E agora... O que pensan da cidade nós, pois eu sí que teño... Son pesimista no O consumidor, non? Cando vai mercar. O consumidor, pero, bueno, eu tamén son consumidor. Cando me vexo de consumidor, digo, por moito que critico a moitos da cidade, eu tamén, ao final, fago o mesmo tamén, porque ao final o que falamos para dignificar o rural, eu sempre digo, porque non foi o meu primeiro paso no rural non foi por ideología, por vivir no rural, non, eu foi por cousa económica. Gustaba a vida, vi que se podía ganar ben e tal. E moitas veces cando falamos así na cooperativa, ou da directiva, ou cos socios e tal, dixemos, é que non ven xente por rural e tal, sempre digo eu, se nos vira os agricultores, pois, conducir un coche bo ou coller así pois, ao mellor vendría a xente por rural, que tampouco é o noso plan, pero somos nosos agricultores moitas veces os que peor falamos de nós mesmos. Estades coincidindo niso, ademais. Que a sociedade. Primeiro temos que empezar por nós, valorar o noso traballo e vendelo ben. O sea, hai momentos malos, hai momentos bons. Os bons, para mí, superan con creces os malos. Entón, entendes ás veces, non? Que a sociedade, que os consumidores, nesa discriminación positiva que temos que facer polos produtos de aquí, bueno, pois que a veces... Sí, eso entendo perfectamente. Pero no é que, bueno, son cosas diferentes. Cando van a comprar unha cousa que miren polo daqui, porque eu tamén teñen dereito, por ser gallego non é mellor o meu produto que o de Almería, por exemplo. Eu creo que teñen que comprar o que queiran. Eu refiérome en general. En general, o que vai ao supermercado, un porcentaje moi alto pensa que eso vai estar ali. Non valora o traballo que hai detrás. Máis que vender os produtos nosos antes que os dos demais. Eu creo que somos agricultores tanto aquí, en Almería, como en Marruecos, como en... Todo o proceso, non? Que comentábamos antes de comenzar, ademais, non? De onde sae o leite, de onde saen os ovos. Hai que valorar a alimentación polo que é. Porque agora dáse por feito que a alimentación está aí no supermercado e ten que estar aí. E non. A alimentación vai que ser aí. Chegaron por arte de maxia, non? A ver, enlazando un pouco a pregunta que facías, eu creo que hai dúas partes. Por un lado, que idea temos nós das cidades ou das cidades de nós somos os mesmos. E sobre todo en Galicia, pois, ao final somos os mesmos. Moitos de nós habitamos nas cidades porque son cidades moi pequenas. Pero sí que é certo que o concepto moitas veces é perverso, porque eu lembro un acto que fixemos unha vez no Xardín Botánico en Madrid, que eu fun como gandeiro a dar unhas charlas, non sei que esperaban, sabes? Eu creo que esperaban ver a alguén pues, con cornos, rabo, que entrara... Porque a verdade é que a sensación miña foi horrorosa. Cando entrei ali, os vin mirándome como... Joder, casi é normal, sabes? Como un souvenir. Miráronme como se eu fora unha persona normal e dixen, vaya sensación máis mala, sabes? Entonces, ese concepto quizás aquí non o temos, porque as cidades aquí son moi pequeniñas, son pequenas, todas as cidades nosas son pequenas. Ao final, a maioría da xente que vive nas cidades sí que ten un vínculo tamén co rural. Entón, eu creo que eso... No, eu vexos iguales a eles e eles a mí, eu creo que 3 cuartos do mismo. En cuanto ao consumidor, eu creo que basicamente o que nos falta é formación en todos os aspectos. O consumidor igual. O consumidor pode consumir o que queira. Eu non coincido con Alberto, discrepo en eso, no de que dá igual que consumo de Almería que aquí. Eu creo que non.
Eu creo que ao final temos que forzar tamén un pouco que a produtos similares ou produtos de calidade, eu creo que incluso desde un punto de vista ambiental, ao final o consumo de produtos de cercanía, de produtos de kilómetro cero, é fundamental. E a pandemia, ademais, iso tamén nos lo ensinou, aínda que xa se nos esquecera, pero tamén nos lo enseñou. Entonces, eu creo que o consumidor moitas veces o que hai que darlle as ferramentas e o coñecemento para saber que é o que ten no lineal do supermercado. No lineal do supermercado, tanto en horta como en carne, os lineales son amplísimos. É dicir, de cada produto tes moitísimas referencias. Entón, eu creo que moitas veces ao consumidor faltalle referencia e formación para saber cales son as diferencias entre o que hai detrás. Porque moitas veces, como dixo Alberto, non é solamente que ti vayas a comprar un tomate. Non, é que detrás dese tomate hai unha familia. Hai unha familia que colle dese tomate, que o recolle no Rosal ou en Lugo, onde sexa. Eso ten un impacto social detrás. Entón, eso tamén temos que valoralo. E falo como consumidor. Como productor, lóxicamente, tamén se pode interpretar que é o meu interés. Lóxicamente, sí. Pero eu creo que nós temos que traballar no fomento de que o consumidor coñeza as marcas. Temos marcas galegas. Temos a sorte, ademais, de ter un nome que é Galicia que vende por si só. Pero con eso tamén temos que xogar. Temos que, eu creo que, trasladar ao consumidor máis formación sobre que é o que dispón na tenda e cales son as diferencias entre os distintos produtos. A veces, un pelín máis é máis barato. Imos seguir avanzando, e antes xa comezabades a demandar servizos, infraestructuras, xa vos dicía que era un capítulo tamén que íbamos mencionar, nas vosas zonas que son ben diferentes. Ademais, ti, Begonte, Cambados, botades en falta infraestructuras, servizos para dicir, pois isto é que, bueno, carecemos disto e por iso seguramente o desenvolvemento do noso rural pois vai pois a este ritmo. Ou no teu caso, claro, a situación tamén é diferente. Sí, a ver, no Sorsal temos socios por todo. A ver, o 80% somos dali do Salnés, a 15-20 km da cooperativa, pero depois tamén temos socios aquí en Lugo, temos socios en Ourense, así. Pero eu falo polo que conozco ali na miña zona, eu cando falan de servicios, o que a pregunta que facías ti, eu aí non son capaz de falar no nombre dos gandeiros e agricultores que están no interior, porque sei que están moito peor, en moitas peores condicións. Eu ali estou, bueno, teño todos os servicios como se fora nunha ciudad, pero moi estirada ali no Salnés, onde son eu. Eu aí non podo, nos ali temos un problema de falta de terras, porque temos moita competencia por buscar fincas. Ali hai moito urbanismo desto que quere comprar unha finquiña para ter unha casiña, e temos moita competencia. O único problema ali, na miña zona, é o problema de finca, de terreno. Que aquí tampouco nos temos que limitar a infraestructuras, por exemplo, viarias, comunicacións, non hai servizos, escolas para os pequenos, en fin, todo, non? Para que poida levar a súa vida con normalidade igual que un da cidade, non? Sí, é que eu creo que o gran problema que temos a mesma, o problema sobre todo nas zonas máis rurais, porque a veces o do rural é tamén bastante complexo, porque hasta onde consideramos rural? É dicir, o entorno das urbes é rural? Pois pode ser, pero eu que son originario de Chandrexa, de un concello da montaña de Ourense, claro, cando pensas en eso é rural, é dicir, que alguén teña 45 minutos para levar o neno ao cole, eso é rural. Que teña 45 minutos para ir ao médico é rural. Que teña 50 minutos para ir a mercar un plátano, eso é rural. Ese rural sí que necesita de achegas, necesita de infraestructuras, internet. É dicir, agora mesmo, a xente que traballamos no rural, sexamos gandeiros, sexa con horta, sexan neorurais, da xente que retorna ao rural, necesitas comunicacións. Agora mesmo facemos todo prácticamente por internet. E máis, xa nos obligan a facer casi todo por internet. Entón, creo que ese tipo de estructuras e infraestructuras son básicas, igual que as infraestructuras viarias, que aínda que sí que sexan somente un complemento, pero tamén as precisamos. Precisamos comunicacións. Especialmente eso, nas zonas máis rurais, porque entendemos que tamén queremos que haxe xente aí. Mencionabas internet. Hai que cambiar tamén a percepción, non, de que o rural é innovación. Pode ser un bo epicentro de proxectos vai máis alo do sector primario. A priori podemos pensar que sí, pero non, porque hai moitos proxectos aquí en Galicia agora ligados ao sector primario, agora a gandería con desenvolvementos tecnolóxicos importantes, a tecnoloxía axuda tamén a mellorar eses procesos.
crees que o rural, bueno, pois non sei se vai acompasados os tempos de innovación ou é un pouco unha asignatura pendente para gañar en competitividade, non? Ou aínda hai moita tradición detrás das actividades do sector? A ver, aínda hai moita tradición, pero a tradición agora mesmo estáse vendo forzada a cambiar. É o que decía antes, agora mesmo necesitas un acceso a unha banda ancha casi imprescindible. Necesitas ter internet, ti como autónomo relacionaste coas administracións a través de unha sede electrónica agora mesmo. Xa non hai papel, por sorte, para ese tipo de cousas. Entón, sí que é básico, sí que hai modernidade no rural, falta algo, pero bueno, para que o rural se modernice tamén é necesario que ese tipo de estruturas estexan montadas, que todo o mundo poda ter acceso a internet de unha forma fácil. A horticultura, por exemplo, foi modernizándose neses 40 anos, nesa evolución que comentábamos. Alberto, o inicio, que pasos se deron? Cando se fala de innovar, hai pola tecnología, que a nosa tecnología tamén, bueno, internet, eso é necesario, xa polo cuaderno digital, mandache cubrir o cuaderno digital e sin internet non eres capaz de cumplir. Pero eu cando falo de innovación, prefiro falar de cultivos. Hai moitos cultivos que se poderían producir aquí e non se producen. Os mesmos cultivos elaborados de outra forma. Eu cando falo de innovar, e de aí está, bueno, está todo por facer. Falabas antes do aguacate, non? Vos non deixades de... Nós, porque veo un técnico ali, contratamos un técnico agrícola hai uns anos, e dixo, viña de Málaga, e dixo que aquí era un sitio perfecto para os aguacates. Estuvámoslo pensando, mirando, e depois, pois sí, e funciona moi ben. Eso era unha cousa que non se estaba facendo, pero que sí que é viable, e como son moitas cousas. Houve sempre un hándicap aquí en Galicia, sempre se falou moito dese cambio xeracional, non? Dese relevo xeracional, do que costou, houve épocas mellores, peores. Décadas atrás, pois, algún fillo non sempre quedaba na casa. Bueno, o modelo foi mudando moito. Afortunadamente, agora hai atractivos para que un o faga por vontade, non? En que momento credes que estáis? Vos aínda sodes novos, non? Non imos pensar nas vosas próximas xeracións, pero, bueno, o futuro chega, non? Que chegue para todos. Como vedes ese futuro? Nos vosos proxectos, pero tamén nos vosos sectores. Estamos encamiñados xa para que, bueno, pois para que non sexa unha dificultade, non siga a ser unha dificultade garantir ese relevo xeracional? Eu penso que estamos a tempo aínda. Hai moito que mellorar, non? Estamos a tempo, pero é moi complicado. É moi complicado. Como ves ti na túa comarca, por exemplo? Na miña comarca, no meu sector, máis que no meu sector está entrando moita xente xoven, porque debe de ser dos sectores agrarios do que máis fácil é empezar unha actividade, porque con pouca terra xa tes un sueldo digno e non che fa falta moita inversión como na ganadería ou unha granxa de polos, unha granxa de unha plantación de viña, por exemplo, que tens que plantar e despois esperar 3 ou 4 anos até que produzca. Nos plantamos, por exemplo, unha finca de lechuga ou unha finca de pimentos e aos 2-3 meses xa estás facturando. É fácil de empezar. Tamén é fácil de abandonar, porque na nosa cooperativa está todos os anos entre xente a probar, que queda sin traballo e tal, non quere estar na casa, pois proba. Moita xente queda, pero moita xente tamén sale un traballo e abandona, porque tampouco, o que falaba antes, ten moitas cousas positivas, pero tamén tens que estar adaptado a que non sempre che vai salir as cousas ben, e tens que ter a resiliencia, eso que está de moda agora, non? Entón tens que ter algo así tamén para aguantar o... Bueno, pero entón no vosso caso sí que hai ese relevo, non? Hai xente nova interesada, polo menos, en iniciarse na túa actividade. Sí. Pero, bueno, eu, como son dali da zona, ali o que máis hai é viña tamén, e na viña non é tan fácil o relevo generacional. Outra cosa tamén é, porque falamos antes, que a xente maior non quere soltar... Bueno, cando lle das fincas aos fillos, xa os fillos xa se dedicaron a outra cousa e xa non están para iso. Volvo ao mismo, moitas veces é culpa nosa de como falamos de nós mesmos para que ter un relevo ese generacional.
Ti como ves? Eu creo que os últimos anos melloramos. Eu creo que os últimos anos sí que melloramos. Ou é a sensación que me dá a min. Non sei, non teño datos tampouco para asegurarlo. Creo que sí que melloramos. Pero quedanos un camiño por andar. Temos moitos problemas comuns con outros sectores. A man de obra. Man de obra, por exemplo, agora mesmo no rural, non sei no seu caso, pero creo que é un problema moi importante. Moi gordo. Carecen as gandeirías, por exemplo, grandes de gandeirías productoras de leite, carecen moitísimo de man de obra, teñen serios problemas para atopar xente para traballar. Pero non é un problema exclusivo do rural, creo que é un problema compartido con outros sectores. Despois, en cuanto ás xeracións seguintes, non sei, eu creo que hai que dar tempo, hai que ir esperando, hai que ir vendo. O que decía antes, creo que hai un salto xeracional, foi cando ves o medio, creo que dá a sensación de que fomos como por grupos, non? Temos un salto xeracional por idades, e sempre falta un no medio. Por que? Pois non o sei. Non sei se é culpa nosa, como decía Alberto, que ao mellor non acabamos de transmitilo ben xusto a nosos fillos e os que entran sexan nosos netos, non o sei. Hai relevo, hai xente nova traballando no medio e hai dificultades e grandes beneficios, como falamos. E foronse dando pasos, por exemplo, ti falabas desa formación, non? Estamos na provincia de Lugo, Campus Terra, bueno, hai exemplos fantásticos de que... Na formación evolucionamos moitísimo, creo que temos eso, temos aquí o Campus Terra, aquí ao lado, que é un exemplo claro de compromiso da educación co sector rural, pero creo que tamén hai formación, é dicir, ciclos medios, ciclos superiores. Temos a EFA de, bueno, as diferentes EFAs en Galicia, non? Fonteboa, xe temos por aquí representantes, ademais, bueno, que teñen unha grandísima salida profesional. E variedade, porque agora mesmo temos moitísimos ciclos medios e superiores, é dicir, a oferta formativa agora mesmo, eu non sei, non teño datos xusto concreto, pero creo que é maior a que foi nunca. Creo que temos moitísimos ciclos diferentes e moita formación para a xente. O que non sei é que implicación vai ter eso a medio prazo na xente que realmente se asente no rural. Isto xa mudou moito, non? Porque pensamos nas xeracións de hai décadas, xa non tiñan, non? Esa posibilidade nin sequera de formarse desta maneira. Sí, mudou moitísimo, claro que houve un cambio moi importante, houve un cambio en que está entrando xente que sí que se quixo formar previamente. Eu creo que agora, enlazado co que decías ao principio, que durante moito tempo quen se quedaba no medio era o último en todos os aspectos, e agora mesmo a xente xa decide quedar. Ainda que despois che vai a ben mal, abandones, pero como en cualquier outro sector, creo que cando xe é unha decisión persoal, ainda que sexa por vocación, por un tema económico, por o que sexa, creo que xe é un avance importante. Bueno, poderíamos seguir conversando, non? Foron pasando os minutos, foi unha conversa fantástica con ambos os dous, moi interesante, inspiradora. Agardamos que para o público e tamén para os que sigan este encontro digital que hoxe lles estamos ofrecendo da man de Ence Terra, esta primeira edición deste foro en primeira persoa do rural. Vou vos pedir unha conclusión, un titular, un consello, unha petición, o que queirades, non? Para poñer un pouco a guinda a este encontro no que reflexionamos sobre o presente e o futuro do rural aquí en Galicia, onde vos gustaría poñer o foco, escoitando vos tamén a vos, non? Por seguro que aprendichedes un pouco da experiencia un do outro. Alberto. Pa conclusión, pois eu diría a xente que non vale para todo o mundo, pero para se che gusta ser dono da tua vida, eu creo que é a mellor fórmula que hai. Traballar no rural, que se informe nestes foros ou donde queira, que bote un ano investigando que é o que máis se lle adapta a él, porque hai 1000 historias que poden facer, que se asocie ou que o faga en el solo, pero se che gusta ser dono da tua vida, eu non vexo outra fórmula mellor. Directiños, e a conseguilo, con esforzo, pero... Conseguilo. Pero está claro que sí que se pode facer. No teu caso, Javier? Eu suscribo totalmente o que el dixo, lóxicamente, pero ademais, por aportar algunha outra cousa, creo que tamén deixar claro que a soberanía alimentaria aquí está no rural. Pode nos gustar máis ou menos, pero é a realidade que hai, a produción está aí. E despois creo que para min hai dous termos que sí que hai que empezar a artellar cada vez máis, que son persoas e rural. Creo que sen persoas non hai rurales, sen rural non hai persoas. Creo que son dous termos que temos que acostumbrarnos a manexar e que é un elemento básico. Necesitamos que a xente entenda, que a xente volva, que o valore e que nos valore a nós tamén.
Bueno, pois eses dous termos fusionados, bueno, no título, non? No nome, na denominación que se lle deu ademais a este proxecto en primeira persoa do rural, esta iniciativa que lles dicía ao inicio de Ence Terra, que hoxe lles ofrecimos nesta primeira edición, neste primeiro foro, neste lugar especial. Xa ven que non estamos no noso lugar habitual, estamos no Pazo de Vilabade, dende aquí, dende Castro Verde, dende Lugo, ofrecimoslle esta primeira edición deste foro. Grazas aos dous polas vosas aportacións, moita sorte no presente, no futuro, cos vosos proxectos, e quedámonos con moitas ideas moi interesantes sobre cara onde debemos camiñar. Grazas, Alberto, grazas, Javier, Alberto, un placer escoitarvos. Gracias. E con este aplauso despedimos. Grazas tamén ao público presente, o que brinda este aplauso aos nosos convidados, e grazas tamén a todos os seguidores da Voz de Galicia, os que seguiron este encontro digital. Despedímonos desde aquí, desde o Pazo de Vilabade, desde Castro Verde. Grazas, como sempre, a todos pola súa atención. Moi bo día.